Como a mesa aos relatores anteriores, Sergio Noche, Xosé Ramón Paz, por favor, ocupad aquí unhas sillas para onde nós. E, bueno, ahora ábrese unha parte... Ábrese un espazo no que, como sabedes, o Consello da Cultura, nas súas funcións de poñer, de ser espazo de reflexión dos temas, dos tópicos que aquí se traen, pois habitualmente concede unha parte importante, ou toda a parte que pode, unha participación tamén dos asistentes ás xornadas, de maneira que esta mesa redonda está aberta desde xa a participación de todos vos. Eu, sinceramente, vou a, nun tempo de 60 segundos, vou a mencionar algunhas palabras clave, tomei notas dirixentemente, como un bo alumno e discípulo dos relatores da mesa, algunhas palabras claves ou algunhas cuestións que poden ser obxecto desta reflexión, pero, por suposto, non son máis que algunhas propostas. Hai algunhas cuestións que foron tocadas polos tres necesariamente porque son desas temas transversais que se miren desde unha perspectiva histórica, desde unha perspectiva máis cultural ou dunha perspectiva máis actual e máis, digamos, a pé de obra, como a que toca especialmente Xosé Carlos, pois sempre están aí. Unha delas é a cuestión da identidade. As bandas de música populares foron, son, e estou seguro que seguirán a ser, por suposto, un elemento central de identidade en varios planos. Por unha parte, da identidade da música do país. Decía Xosé Carlos agora, efectivamente, as bandas sufriron no sentido positivo da expresión. Unha transformación que levou, por exemplo, a toda a crítica dos repertorios anteriores, incluso contaba esta anécdota, bueno, un pouco triste, pero tamén significativa, non? Da cal era o estado de valoración do noso patrimonio musical histórico. Hai cousa de 20 anos, ou 15 para cá, non? Unha identidade que é unha identidade de país, por unha parte, neste repertorio, neste patrimonio que temos atrás, que é unha identidade tamén local, porque, efectivamente, a cuestión que se tocou aquí dos certames competitivos, cousa da que tamén poderíamos falar, porque é unha desas cuestións polémicas. Eu teño que dicir que sempre me neguei a asistir a certames competitivos como director de banda de música, logo, se acaso, podo dicir por qué. E tamén unha identidade dos individuos. Aquí estuvemos vendo como ao longo deste retrato do pasado e do presente das bandas de música aparecía, emerxía, como unha especie de balea que periódicamente amosaba o lombo por encima do discurso, a relevancia que as bandas de música tiveron como un espazo de crecemento e de vivencia persoal dos individuos que estaban nelas. Falaba Kiko Paz desas sociedades de socorros mutuos, prácticamente que eran, desde o punto de vista financiero, para negocios que non tiñan nada que ver coa banda de música, pero que eran o modo de vida dos que estaban realmente na banda, porque da banda vivían moi pouquiños, como tamén xa comentamos. Falaba Sergio Noche, incluso poñía aí un breve retrato de Segismundo, unha das persoas que pude entrevistar, e falaba desa intrahistoria, desa vivencia das bandas de música, e falaba tamén agora Xosé Carlos, en que sentido, cando un músico se poñía uniforme, se que o músico era un labrego, que era un canteiro, que era unha persona do povo, que tiña un traballo popular, aparte de que fuxise, digamos, do arado, en certo sentido, tamén era unha transformación, un crecemento persoal, un elemento de autoestima. Nese momento era un músico, era unha persona que además portaba un traxe que en sí mesmo daba presencia social, que era o uniforme, que facía referencia ao entorno militar, ao entorno do poder en última instancia. Bueno, evidentemente, é claro que este elemento, a banda como creadora de identidade, digo, de país, como identidade local, pero tamén como identidade persoal, eu penso que isto é un gran patrimonio que teñen as bandas e que seguen a ter. A cuestión é como articulamos isto nun futuro, pois no que a globalización, a deslocalización, a perda de identidade, tamén certo papanatismo, porque non ás veces, non? Decir, bueno, que todo o que temos o mellor vale menos, isto tamén é algo que temos que tocar. A cuestión dos certames, o papel das bandas como espacios de formación, efectivamente, esta frase de que as bandas de música foron os auténticos conservatorios de música do país durante moitísimos anos, porque os conservatorios de música, tal e como os coñecemos hoxe, teñen apenas 20 anos, os que estamos aí, son outro mundo, evidentemente, como dicía Xosé Carlos,
pero de que maneira non perdemos estes espazos que son as bandas de música para ser espazos de formación como foron sempre, de que maneira non resultan fagocitados, neutralizados e mesmo se cada desaparecidos por unha estrutura que se lle sobrepón, que é a estrutura, digamos, do ensino oficial, do ensino regrado. O papel do patrimonio é bastante chamativo, que tendo como temos unha Dirección Xeral do Patrimonio no país, como ten que haber, non? Pois a verdade é que desa parte do patrimonio, o patrimonio inmaterial e o patrimonio do repertorio das bandas prácticamente inexistente. É dicir, hai que efectivamente facer aí unha trabe de sensibilización. O problema da catalogación. Hai un grupo de traballo, antes era aquí citado, de Fontes da Música Civil, que casi unha iniciativa extraordinaria no sentido de rara, non no sentido de favorable, que tamén o problema da publicación. Aquí se falou moito da dificultade de acceder ás fontes. Moi poucos traballos e cunha publicación difícil, porque claro, é un mercado reducido que segue sendo reducido porque non se autoalimenta. Moitos traballos quedan cinguidos ao ámbito prácticamente local, incluso traballos de maior ámbito pois teñen dificultades para poder difundirse. O problema da edición da música composta para bandas de músicos contemporáneos en Galicia, non? Aquí citaba Xosé Carlos varios casos de premiados os premios da Federación de Bandas, tamén foron algunhas promocións por parte de certames, como o caso de Pontevedra, por exemplo, tamén promocionaba esta composición, pero isto, aparte do que actualmente na situación de crisis ten separado bastante, foi unha iniciativa que debía ter moito máis percorrido, penso tamén. O problema da mantenza económica das bandas. As bandas de música vivían das contratas, das festas, non? Eso acabouse. E as bandas hoxe viven das subvencións e viven da filantropía dos que van a tocar a elas. Sería posible buscar algún tipo de alternativas neste novo espazo, digamos, actual. Non digo máis. Ábrese un turno de intervencións, teñen a palabra os asistentes para formular canto consideren en relación con estas cuestións ou aquelas que consideren oportuno. Non sei se hai un micrófono. Bueno, vamos a romper o xeo pola parte dos que veñen comisionados para eso, que son os interventes, por favor, calquera de vos, sobre que consideren estas cuestións, ampliar o texto. Comentabas aí en primeira instancia, Luís, a importancia dos uniformes que tiñan as bandas de música, que, de feito, era un elemento diferenciador tamén entre as bandas de música municipales ou amparadas polo poder político e as bandas de música popular, no sentido de que os uniformes das bandas de música municipais se asemellaban moito máis aos das músicas militares. Decía, quero recordar que era Claudio González, na súa obra Historia do traxe galego, que na Galicia de principios do século XX existían esencialmente tres tipos de traxe, que era o do traballo diario, o dos domingos e o dos días de festa. Quero dicir que, neste sentido, a importancia que tiña a presencia dunha banda uniformada de música neste contexto de finais do século XIX e finais do século XX, xa introducíndonos no tema social que antes tamén trataba Carlos ampliamente. Aí sí que vou falar, como Luís antes, do papanatismo, porque creo que é unha cuestión de papanatismo. Vouche dicir por qué. As bandas creémonos tan pouca cousa que creemos que parecéndonos, os meus respetos, as orquestas, que teñen a súa propia identidade, ben labrada desde fai moitos séculos, creen que vamos a ser millores, que vamos a tocar millor, que nos van a respetar máis. Eu creo que é un erro. É ridículo, como eu vin este verán, unha banda desfilando en smoking e elas con os tacóns daqui a mañán que se enganchaban nas faldriqueiras das rúas. Digo, pero isto non se daban conta que van igual de elegantes con un uniforme, non fai falta as botoeiras, porque eso sí, efectivamente, era de outra época, pero un traxe ben cortadiño, elegante, que a súa corbatiña, e o tema gorra pode ser discutible, non? Porque estamos en outra época. Pero é que non, é que directores que aparecen tocando na rúa con frac. É que a mí parece... Sí, sí. Non fai moito tempo, Sí, hai fotos en internet. Me parece unha ridiculez pasmosa, pero tan papanatas somos que non somos capaces de estar correctamente
Eu creo que cada cousa ten o seu, se ti vas a un certamen e vas ca pajarita e tal, bueno, pues, pode ter a súa cabida, as chicas van moi guapas cos seus traxes vestidos e cas súas moi ben, todo ben, é outra historia, non? Pero que tiñas que ir a facer o concerto do teu povo e que tiñas que ir de smoking, e que che digan, non, que hai que facer a entrada do pasarrúas, non sei que, e vais co smoking, elas cos tacóns, que é imposible tocar o clarinete cos tacóns, é imposible. Digo, pero de quen son estas ideas? De onde ven todo eso? E eu creo que si ven do papanatismo. Do papanatismo, é dicir, se nos parecemos á orquesta, porque o rollo ven de aí. E eu sei non porque o vivín. É que a orquesta vai, pero a orquesta, señores, ten unha tradición diferente á nosa, moito máis antigua que a nosa, e que hai uns estereotipos xa formados que nós non temos por que copiar, nós temos os nosos propios, e eu creo que vamos, eu desde logo estuve en Santiago, cando eu estuve en director houve grandes intentos del tema smoking. E eu planteime e dixen, non, a banda de Santiago sempre levou o seu traxe, azul ou negro, co seu escudo, a súa corbata. E delle sempre razón ao maestro Bartolomé. Sí, señor, excepto unha gorra, polo que comentábamos. Parecía que a gorra que non estamos moito de acordo con ela. E como tamén ten moito que ver con militar, creo que temos que ir hacia outros camiños. Pero o tema do traxe sí que me parece absurdo o que está pasando en moitas bandas populares. Eu quería dicir que continuamente dá a sensación de que algo que tivemos, algo que foi moi importante, perdeuse. As bandas foron un movimento de éxito que eu así grosamente compararía ao que hoxe en día é a música pop. Nas radios, nas teles e tal. As bandas, a principios do 19, eran a música. E as bandas arrinconaron a outros estilos musicais ou outros xéneros musicais. Os gaiteiros, que eran os que dominaban o torreiro, dominaban as procesións, dominaban as misas e tal, se viron arrinconando porque entra unha nova forma musical, moi exitosa. Eu creo que unha forma musical que ten un componente de repertorio centroeuropeo, por un lado, de nacionalismo español, por outro, e tamén de nacionalismo galego. As tres vertientes, polo menos nas bandas que eu teño estudiado, están presentes aí, non? Hai esos tres fenómenos. Dende o punto de vista do nacionalismo musical galego é importantísimo, porque obras, como as que antes comentamos, Alborada de Veiga, non sei que, non serían tan coñecidas se non houbera as bandas que as divulgaron, non? Masivamente. A Alborada de Veiga en Bos Aires, vamos, nas sociedades galegas da migración era prácticamente como himno español ou como, ¿no? Entón, eu creo que debemos ter claro esa percepción de que as músicas están sempre en procesos de cambio, continuamente. A música de gaitas non desapareceu porque ao mesmo tempo que entraban e eran fortes as bandas, o galeguismo cultural foi moi potente e entón os coros galegos, as irmandades da fala, os gaiteiros, todo este rollo que hai nos primeiros, bueno, ata a República, desde o principio do século, de alguma forma crean tamén o seu espacio. E nas festas de lugares impensables, como podría ser a Romaría de San Brais de Salceda, de Uláns, ou o último Recocho, non sei onde, había certames de gaitas onde se daba premio a gaiteiros e tal cual. É dicir que, ante unha perda de espazo posible, o mundo das gaitas reacciona, neste caso, con unha visión que é a visión, de alguma forma, inserida nun movimento político-cultural que é o galeguismo e todo eso. Entón, as bandas ocuparon ese lugar preeminente durante un certo tempo na cultura española e na cultura galega. E despois da Guerra Civil e despois, sobre todo, especialmente nos anos 50, deixan de ter ese papel. De feito, desaparecen, excepto algúns sitios que se comentaron, realmente desaparecen. E logo hai un volver a empezar na miña zona na época dos 70, non? E desde que volveron a empezar, creo que hai algúns proxectos claros, como é ligar a banda
incluso desde un punto de vista institucional, a aprendizaxe, ao ensino, as escolas de música, con subvención municipal e todo eso, pero no que é a posición da banda en canto a recoñecemento do seu papel, do seu patrimonio, na historia, na musicoloxía, aí non se avanzou moito. E eu a sensación que teño cando escuito a músicos de banda que viven toda a súa vida a compositores de banda, é esa sensación, ¿no?, de que nós tiñamos o éxito e perdímolo. Os tempos fixeron que perdéramos o que tiñamos, ¿no? Unha sensación de perda. Eu son músico, bueno, toquei nun grupo que se chama Na Lúa, de alguna forma, bueno, aquí está o noso amigo de Milladoiro, quero dicir que quero facer unha comparación con outros estilos de música. É dicir, nos anos 80, a música galega de gaitas estaba totalmente desprestixiada. Vamos, é que non queríamos nin escutar, oír falar deso nos anos 70. Por qué? Porque había oposición política ao franquismo, as gaitas estaban identificadas coa sección femenina e con unha serie de cousas e tal. Entón, alrededor do que é a tradición, se crea unha nova forma de tocar. Eu non sei que pensaría Castro Sampedro cando escribía aquelas pezas, ¿no?, da zona de Pollo e de Pontevedra. El non se podía imaginar que logo vos ibades a tocarlas 100 anos despois, con amplificadores, con luces, con gravadas en discos, en Xapón, en Estados Unidos. Quero dicir que a dimensión que podamos ter do que é o patrimonio no futuro é algo que se nos escapa. Entón, eu a sensación que teño sobre o tema das bandas é que hai sempre este sentimento de perda, ¿no?, e que se trata de encher, de buscar cousas, buscar certames, novas fórmulas. E, claro, aí é difícil para os historiadores, para os antropólogos, para os musicólogos, é difícil porque é difícil pensar algo cara ao futuro. É dicir, os das bandas teñen que facelo e despois se historiará eso, ¿no?, que é o papel. Agora, hai moitas ideas que deu o noso amigo Seráns, que ven que o panorama se move. No tema da investigación, eu referíme antes tamén a que algo se move, debemos considerar como un patrimonio importante isto. E logo eu creo que hai que confiar tamén nas propias bandas e nos propios músicos. É dicir, hai unha cuestión colectiva que afecta a federación, que afectará ao pensamento global das bandas, pero tamén ten que haber un pensamento individual e creativo das bandas ou dos seus músicos. Eu sempre poño un exemplo, que en certo modo ten elementos de comparación interesantes. O mundo do circo foi moi importante e de repente entrou en crisis e o mundo do circo non significa nada na sociedade de hoxe en día, prácticamente. Pero o Circo del Sol é unha institución de éxito planetario. Entón, en movimentos e en procesos dunha certa decadencia ou que se tratan de erguer, tamén o componente creativo personal ou dunha banda concreta, creo que é importante. Eu creo que é importante. E eu o digo isto con toda a humildade dunha persoa que non pertence moito ao vosso mundo, non? Disculpádeme se o que digo non está acertado, que a mellor non está, Poden intervir os interventes. Prego que, cando interveñan, digan o seu nome. Bueno, no teu caso, moito te coñecemos, pero para identificar, porque as sesións se gravan e entonces queda constancia das persoas que van intervindo nesta sesión. Vale. Bueno, eu son Pepe Ferreiros. Quería facer incidir un pouco nunha cousa que comentou Xosé Carlos e que me parece interesante, me parece tamén, querría saber un pouco a opinión de toda a mesa, non? De que falou de que hai moito papanatismo, houbo, en un momento determinado, moito papanatismo nas bandas, sobre todo que, bueno, se quedaron moi deslumbrados de músicos de fora e
novas cousas, novas sonoridades que, bueno, pues chamaban a atención e os novos directores e os novos rapaces, pois, bueno, pois os atraían como máis, non? Entonces, é un pouco en detrimento do repertorio clásico tradicional das bandas. O cal, quero dicir, con isto non estou reivindicando que se toque única e exclusivamente, pero sí que me parece importante que hubo un momento que penso que esa digamos, esa vaga, non, de modernismo, por chamar de alguma maneira, ou de abrazar cousas que viñan de fora, que parecían como máis impactantes, eliminaron bastante do repertorio cousas clásicas, non? Entonces, a min me ven á cabeza, que vou a comentar un pouco e sigo coa pregunta, me ven á cabeza, eu son dun pobo que sempre tuvo moita afición pola cuestión das bandas, nas celebracións das festas populares sempre hubo bandas, e a xente ir a escoitar a banda ao concerto de mediodía, pois, bueno, pois, con moito interés. Cando empezou este novo movimento das bandas, estas bandas novas moi grandes e tal, que empezaron con repertorios pois máis raros e tal, recordo unha vez que un señor estuvo vendo unha banda, non vou dicir que banda era, e, bueno, estaban tocando pois cousas un pouco extrañas para a banda, non? O repertorio da banda. E o señor acercouse, nun descanso, acercouse ao director da banda e preguntoulle: poderían tocar agora algo para os pobres? Dice, un pouco, referíase ao repertorio de sempre, non? O sea, para os que estaban ali, porque aquilo estaba resultando un pouco extraño. Entonces, eu penso que eso, a moita xente da que tiña esa gran afición, era como que estaba alonxando desa proximidade que sempre tuveron, non? Entonces, eu penso que eso, a min alégrame que Xosé Carlos houvese sacado, dicindo que, bueno, que agora tamén se estaba reconducindo un pouco eso. Si credes que estase volvendo un pouco tamén ao repertorio, chamoume a atención, por exemplo, o feito que dixeches, que nese certamen non sei se era en Pontevedra, que se rían un pouco da banda de Arcade porque tocaba Airiños Aires de Gustavo Freire, non? Eu que eso mismo vivín no mundo das gaitas, porque pasa algo parecido, non? O repertorio, digamos, clásico está un pouco denostado polos gaiteiros máis novos e entonces non sei se eu estou de acordo en que haxa que innovar e meterse a novos repertorios, novas sonoridades, pero penso que non hai que romper, digamos, co que hai, non? Entonces, era para que me comentasedes, Xosé Carlos o comentou un pouco, pero en xeral, a mesa, como credes que todo ese patrimonio que está aí se debe, nas novas formacións, poñer en valor de alguna maneira, non? Volver a tocalo, pero non tocalo así, como unha cousa anedótica, senón como formando parte dun corpus, non? Era iso a... Eu creo que, a ver, non é unha tarea sinxela, pero tampouco é excesivamente difícil. O que hai que volver a coller esas obras que foron creadas en un contexto determinado, en un tempo determinado, para unha plantilla determinada. Esas obras foron creadas para a xente que non se dedicaba á música, eran músicos aficionados, e hoxe, pois, os rapaces dos conservatorios como que eso parece que o teñen a menos, non? Pois haberá que coller esas obras e reescribilas, quere dicir, fagotes non hai que poñerllos, non temos contrabaixo nin chelo, hai que poñerllo, porque iso é o que traen, iso foi o que nos deslumbrou a todos nós, o que veu de fora, contrabaixos, chelos, non sei cantas trompetas, o Airiños Aires pódense poñer 2 trompetas máis, non pasaría absolutamente nada. Que pasa? Corremos o risco mellor de quitarlle a esencia, non? Pero por eso eu creo que tamén hai que acostumbralos, reescribilas sí, pero acostumbralos a tocar o que hai tamén é parte da nosa cultura. E iso non se debe olvidar, porque iso está metido no pobo. E creo que todos os rapaces... É máis, debía ser asignatura obligatoria no conservatorio. Coñecer esos repertorios. Menos coñecelos e tocalos. Independentemente de que logo collas a Antón Alcalde con a María Negra e bolsas de plástico, bidóns de da ESO ali para bater, para facer o ruido do casco cando rompe, paxariños e non sei cantas cousas máis que se meten hoxe nas bandas, non? De todo ese. Eso sí, pero creo que o repertorio tradicional, eu creo que hai que respetalo como está.
E repito, todos fomos deslumbrados, eu primeiro, claro, chegou aquelo, El Señor de los Anillos, de Johann de Meck, con aquelas cousas, 4 trompas sonando por ali, solos de fagot, que na vida ti había escoitado un fagot, e chega, te poña un solo de trombón, non sei que, claro, durante anos estuvemos deslumbrados con aquelo, hasta que nos demos conta de que, coño, nos están fagotizando estos tíos, e non sei que quedamos sin nada, é lo que pasa con nós, e logo tan malo era, e curiosamente, no meu caso, que me dou de comer, dicen, aquí hai algo que falla, e fallábamos nós éramos que fallábamos por falta ao mellor de foros como este, onde saian cousas e onde a xente intercambia opinións e chegues a certos entendementos. O repertorio tradicional hai que conservalo como está, se tes unha banda moi grande hai que collelo, reescribilo, podes incluso hasta cambiarlle a tonalidade se queres, para facelo máis brillante, sin perder as esencias, claro. Pero o tradicional eu creo que hai que conservalo. De feito, na banda da Federación, en todos os concertos, se está tocando algo de repertorio retranscrito, pero para que a xente conoza esas cousas. Eu creo que hai que conocer a obra de Luis Brahe, o único compositor compostelano que temos de banda, e a obra dele estaba agachada nun arquivo, tirada. En algúns casos tocábamos, creo que era a Carrapucheiriña, a gran xota galega, pero excepcional, porque nós a que estábamos tocando non era original, nós estábamos tocando unha transcripción. A transcripción fixérona que era moi difícil, non recordo a tonalidade de origen, pero a tonalidade que nos tocamos era en fa maior porque era fácil pos clarinetes. E a outra me parece que está, non recordo agora, non recordo, ti acordaste? Algo así, que era un pouco máis difícil, claro, na banda municipal podese facer, nas bandas populares non, transcribirona e tal. E eu transcribín o original, bueno, intentamos, pois eso, reeditar eso, ampliáronse as instrumentacións, que non se lle tocou a nada da esencia, as melodías, as armonías, está todo no sitio, simplemente que pos unha trompa máis, ou pos un segunda flauta, ou pos algo deso. Intentas buscar financiación para editar e repartilas, renunciando a todo tipo de dereito, porque o dereito de quen é repartilas nas bandas para que se toquen, portas pechadas por todos lados. E estamos falando de calderillas, que tampouco non costa tanto xe editar unha partitura, porque eso todo informáticamente xa levas todo preparado, é simplemente imprimir e enviar, distribuir, non é máis que eso. E eso sí que tiña que a Xunta, de feito, o fixo en outras ocasións con outras cousas. Eu non sei porque neste caso non, eu creo que Luis Brahe foi un home dunha época interesante e creo que a banda municipal e a Santiago lle interesa ter a obra deste señor aí que se mova por aí, e son obras que, te digo, tocámolas toda a obra del tocámola aquí, é tocable, é tocable. Follas novas, nadie toca follas novas, excepto a banda municipal de Santiago, nadie toca follas novas, nadie. Ou darlle a volta, o que propón Carlos Heráns, e levar a cabo pois, unha proposta que xa adiantaba Luis Costa fai un par de anos, moito máis difícil, sin dúbida, e atrevida, que sería levar a cabo unha recuperación deses instrumentos históricos, afinados en brillante, en moitos casos, que están abandonados nos fallados, e intentar apostar, pois, nun futuro, por unha interpretación historicista dese repertorio, tal como foi composto na época. Eu penso que neste sentido, igual que no da recuperación da memoria destes colectivos, na recuperación dos arquivos, en todos estes temas, todos debemos plantexarnos que podemos facer. Que podemos facer dende os conservatorios, que podemos facer dende as bandas municipais, que se pode facer desde as bandas populares e dende a propia federación. Porque, igual que se levou a cabo de maneira exitosa, por exemplo, ese concurso de composición para obras de autoría galega, por que non se poderían tamén levar a cabo concursos de investigación? Porque hoxe en día tamén é moi difícil publicar un traballo de investigación. Penso, é a miña opinión. Eu, a verdade é que o que decides saco unha idea, non? Eu teño unha percepción desde que abriu Kiko e ahora vos simplificábades, non? É curioso, pero se fixades, a música de banda tuvo unha certa falta de sorte, a música e as bandas, pode decir, históricamente. A música de salón, o liz en galego, mesmo a música vocal, a música dos orfeóns, non? Que tamén se ven aquí citados, que teñen moitos paralelos con as bandas de música, se desenvolven máis históricamente en paralelo hasta o momento, que os orfeóns desaparecen. Tuvo a súa base social, que era a burguesía, a escasa burguesía galega das cidades e das vilas, non? Que nutrían os orfeóns, que a burguesía xa, digamos, bueno, vou chamar alta burguesía para o que era Galicia, que non había alta burguesía prácticamente, non? Que era un país
desindustrializado completamente. Pero, digamos, o que era esa burguesía das cidades un pouco máis grandes, como Santiago, Coruña, Pontevedra, Lugo, as capitais de provincia, as capitais das dióceses e logo as provincias, eran o soporte daquela música de salón, pois dos Chané, dos Montes, dos compositores do Lice en galego e da burguesía das pequenas vilas en canto aos orfeóns. Logo aparece todo este moi reducido grupo, pero moi dinámico da inteligencia galeguista que mencionaba Pepe en canto ao mundo das gaitas, o mundo da música tradicional, que logo tamén mencionaba Kiko, que fixeron posible a recuperación, a aparición daqueles cancioneros históricos e logo incluso entroncar, cando chega o momento, digamos, xa despois da Guerra Civil e no apoio da transición, entroncar de alguna maneira aquel pulo daquele galeguismo cultural apoiando aquela música tradicional de gaitas. As bandas, lamentablemente, estuveron orfas, eu diría, dunha capa social significativa, potente, fose a burguesía urbana, fose esta inteligencia galeguista, estuveron orfas dunha capa social potente e ficaron finalmente sendo, como decía aquí, esa música para os pobres. Cando se pensou nun lema para este encontro, o lema non é casual. A banda de música na cerna da cultura popular, porque realmente estaba nese territorio que nin era o espazo do salón, nin o espazo da sala de concertos, nin o espazo privilexiado por parte da Igrexa Galeguista da representación identitaria de Galicia. Quedaron como unha música orfa dunha clase social e orfa dun discurso identitario. E daí un pouco eso que dice tamén Kiko, están entre o repertorio centroeuropeo, Wagner, Verdi, o mundo da zarzuela fundamentalmente no español e logo o mundo do nacionalismo, escasísima produción dun galeguismo musical, do que o caso de Brahe foi precisamente Follas Novas se convertiu nun emblema realmente, foi a hora máis tocada, por certo, no mundo da emigración, na década dos 30, cando despois de compoñela. Quero tamén dicir que sobre Brahe hai un traballo feito moi interesante, inédito tamén, dun alumno do Conservatorio de Vigo, que fixo o catálogo completo de Brahe e sumou moitas obras. Bueno, unha vez máis estamos diante, como tamén apuntaba Sergio, dunha situación de moi enorme precariedade en canto ao que hai pouco e o pouco que hai é moi difícil de divulgar e de difundir. Isto sí que penso que nos debe levar a unha reflexión e a todos, cada un dos espazos nos que estamos, tratar de paliar e de corregir esta situación realmente anormal. Bueno, hola, boa tarde. Son Roberto Ouza e quería comentar así algunhas cuestións que non sei se serán acertadas ou non, pero sí que me gustaría deixar abertas por se hai algún tipo de valoración. En primeiro lugar, quixera darvos os parabéns porque a verdade é que me pareceron moi interesantes as tres visións que se deron hoxe aquí. Creo que, eu personalmente voume con unha visión bastante plural e xeral do que é o panorama das bandas no noso país. Dito isto, gustaríame, valorar unha cuestión que ao mellor non sei se está un pouco esquecida ou non se lle dá suficientemente importancia nos estudos de investigación, que tampouco non sigo ao día, pero, un pouco vendo o panorama que deixades aquí encima da mesa vos, quizá se vos parece que se debería mellor dar máis importancia ás cuestións sociais de ámbito tamén todo ese traballo social que fixeron as bandas durante moitos anos, que ao mellor os traballos de investigación se centran máis na cuestión do patrimonio tamén porque ao mellor está en risco tamén de desaparecer, que hai que catalogalo, que hai que darlle moita importancia a ese tema, pero para mí sí que tería moita importancia o tema das bandas como dinamizador cultural e educativo tamén, e quizá tamén para orientar un poquinho o que serían as políticas musicais de hoxe en día e tamén pensando no futuro, porque entendo que as bandas de música se dixose aquí hoxe ao longo da tarde que foron un elemento democratizador, que fixeron chegar a música sinfónica a todos os reconchos do país que de outra forma sería impensable, pero tamén democratizaron o que era a educación musical, que para moita xente sería imposible formarse musicalmente. E despois tamén ter en conta que é unha cuestión que eu sempre me planteo cos meus alumnos, que
pensar unha banda non como unha agrupación democrática, non, de participación democrática, porque ao fin e ao cabo penso que é unha boa metáfora do que é a democracia, no que pois todos os participantes teñen que estar en igualdade de condicións e pensando que cada un deles pois fai parte de todo o que son as bandas. Entón, nese sentido, sí que me parece moi interesante ese papel que desenvolveron durante moitísimos anos as bandas e penso que ese tamén debería ser o camiño, quizá, para seguir avanzando. E, por outro lado, pois, comentar que o papel que está desenvolvendo a Federación a día de hoxe, que me parece fundamental na cuestión de, digamos, impulsar a creación de novas composicións, de facer un certame, de que as bandas teñan a posibilidade de actuar no auditorio de Galicia, pero, bueno, quizá, non sei se estou acertado ou non, pero sí, ao mellor, recuperar un poquinho o que son as bandas populares, non? Quizá difícil, ao mellor, polos usos sociais, que ao mellor quedan desplazadas, quizá por esas cuestións que comentabades antes, que outras formacións, outras agrupacións ocuparon esos espazos que antes ocupaban as bandas de música, pero eu creo que a día de hoxe ainda está infravalorado que unha banda faga un pasarrúas, non? Ao mellor estou equivocado, porque tamén veño de outra zona na que as bandas tampouco teñen, de Burela concretamente, non? No que as bandas tampouco non teñen tanta presencia, tampouco teñen ese peso histórico que teñen noutras comarcas do país, pero si ao mellor eu creo que se debería un pouco incidir na recuperación das bandas como bandas populares, non? Bueno, quizás as dúas grandes cuestións, non, de bandas populares e tamén esa outra cuestión que comentaba sobre digamos, o papel social das bandas de música. Bueno, eu penso que igualmente dende esa perspectiva social, sociolóxica, máis ben, estánse a levar a cabo interesantes investigacións neste mesmo momento, como a de Cristina Vázquez, dirixida polo profesor Luis Costa, e tamén moitas outras que tratan ese tema, pero eu falo no meu caso persoal, pois a miña tese sobre a banda de Ourense, inda que predomine o paradigma historiográfico, teño que recoñecelo, tamén se están tratando temas, en outros moitos traballos, desa ligazón que antes falaban os compañeros coa vida religiosa e civil da época, tamén con cuestións referidas ao sostenimento económico, o que significaba a aportación económica de poder formar parte dunha banda de música na vida diaria, as problemáticas habituales que había nos so das agrupacións, nas regueifas, nos ensaios mesmo, nos propios concertos, discusións por fumar ou non fumar mesmo entre as obras, entre músicos e director, falamos de 100 anos, ou mesmo de como eran aqueles, en algúns casos, durísimos procesos de oposición que superaban os directores para ceder esas prazas. Eu recordo no caso de Bragado que a primeira proba eliminatoria era unha obra de instrumentación, unha obra de piano, había que instrumentala para a banda, duraba 19 horas e media. Quero dicir, pois iso prácticamente impensable. Entonces, creo que todos esos aspectos tamén son cuestións pois bastante relacionados co tema sociolóxico. Quería facer unha intervención no sentido de que, efectivamente, as primeiras bandas das que sabemos pouquísimo, pero as primeiras son as bandas de hospicios. En Coruña, en Pontevedra, etc. É dicir, as bandas inicialmente, a parte da imitación da tradición, perdón, do aspecto militar, e tamén hai outro elemento importante, e é que no momento en que as bandas de milicias evolucionan e marchan de Galiza, evolucionan hacia territorios das guerras do norte, das guerras carlistas, se crea un vacío nas poboacións e hai algunha nota de prensa que o explica, que hai que facer unha banda porque as bandas que había, as militares, as que nos facían bailar e tal, están en Bilbao ou en Navarra, na guerra. Pero o asunto das bandas de beneficencia son importantísimo. Que pasa? Que é un período do que ano 50 ou 70 de momento, coñece moi pouco, non? Do 19, así. Entón, efectivamente, nos seus inicios, esa función social que ti apuntas para calquera outro tipo de
evento social. Por exemplo, vou citar un que é curioso, a min que me pareceu curioso. En 1909, unha banda da miña zona participa nunha comisión que recada fondos para enviar aos damnificados da catástrofe provocada por un terremoto en Calabria, na península italiana. Isto é unha nota de prensa de 1909. É dicir, hai un terremoto en Italia e a banda sai á rúa a recadar diñeiro para mandarlle alá. Isto pasaba en 1909. Efectivamente, a función social está como calquera sociedade, como calquera colectivo artístico, cultural ou musical, está inserido na sociedade e participa na loita contra o cáncer, en miles de cousas, para que non pechen astano, é algo, creo que consustancial a actividade cultural e a actividade dos artistas e dos músicos. E eu quería un tema que saiu antes, máis que nada unha leria, unha broma, e un pouco dende o punto de vista, porque claro, os musicólogos, os antropólogos, as palabras popular e tradicional, aí é un mundo que dá para escribir libros e libros, non? Entón, hai un rato se decía como facer a interpretación do tradicional. Pero claro, de que tradicional estamos falando? E quero contar unha anécdota, curiosa, simpática, ademais. No Porriño, naquela zona, non só no Porriño, na zona de abaixo, os ranchos de reis son importantísimos. Eran importantísimos e había os ranchos de reis cantados, os bandos de reis no XIX, empezan a desaparecer, e son sobre todo importantes os reis danzados, na zona de Guláns, Mondarí, Río Frío, en todos lados, non? E son unhas danzas de reis emparentadas coas danzas gremiais, é dicir, a danza de arcos, a danza de espadas, todo isto, non? Bueno, eso estuvo moi vivo naquela zona. De repente, nos anos 50, empezan a entrar as bandas en esa tradición dos reis desa zona. E de repente o que eran ranchos de reis se transforman nas rondallas de reis, que teñen concursos pagados pola Deputación de Pontevedra, en Vigo, e en fin, están moi vivas nos territorios de Vigo, Redondela, Gondomar, o Porriño, esa é a zona, non? Entón, as bandas entran nese mundo e expulsan aos gaiteiros e aos que estaban ali facendo a tradición antiga, non? A tradición do arco, da danza de espadas. Expulsan a esos e se quedan eles tocando el sitio de Zaragoza, non sei quanto, tal, nos anos 58, 60, 62. Na evolución da música, a partir dos 85, como hai unhas bandas de metais que están nas rondallas, claro, as persoas relacionadas co galeguismo e co nacionalismo din, nós vamos a facer unha rondalla, pero todo con gaitas. Entón, de repente, o que fan é unha banda de gaitas. Insiren nesa tradición, cambian a banda normal por unha banda de gaitas. E claro, diste, pero cal é a tradición? A tradición non era o de tocar bombo, gaita e caixa, os ranchos para que bailaran as danzas de tal. Agora o que temos son bandas de gaitas de 20 ou 30 personas tocando gaitas con unhas percusións exóticas que hai por ali e tal, e ao mesmo tempo bandas normais das bandas. Entón, nese conflito, e isto está publicado no Faro de Vigo, a rondalla de Atios do Porriño, gran titular, decían, nunha polémica por un premio que levaran ali uns ou outros e tal, gran titular, os tradicionais somos nós, porque nós tocamos el sitio de Zaragoza. Entón, e efectivamente, eles son do ano 57, tocaban el himno de Zaragoza en el 57. E os das bandas de gaitas entraron no 85, 87. Pero anteriormente había as gaitas dos ranchos bailados nos anos 20, 30, bueno, incluso importantísimo toda a evolución dos ranchos de reis bailados en Bos Aires, auspiciado polos veciños emigrantes de Salceda de Caselas. Entón, eu cando vexo os repertorios das bandas, e estou falando máis ben desde un punto de vista histórico, tirado para atrás, eu realmente o que vexo son zarzuela, moita zarzuela, Tannhäuser, obras do
dunha certa empaque de autores, xa, obras fáciles de autores importantes, europeos, moita zarzuela, moitísima, malagueñas, obras deste tipo, é dicir, obras que eu creo que son da cultura española, da identidade española, que se crea, sobre todo no 19, e as bandas son importantísimas para entrar aí, pero tamén unha parte reducida, moi reducida, de autores do nacionalismo musical galego. Brahe, Curtier, Freire, en fin, estos. Pero esa xente, claro, eu nos repertorios da miña zona non chegan a un 7 ou un 10% dos repertorios de todo o que temos. Hai algunha banda como a de Vila García, que efectivamente ali estuvo Bernardo del Río e tal, efectivamente a propia función do compositor, que é director, bueno, pois pode facer que esas porcentaxes sean un pouco máis elevadas nalgúnas bandas ou nas unhas zonas concretas, pero tamén pode pasar que noutras zonas é peor ainda, é dicir, que non se toque nada, non? Entón, ese eu creo que é o panorama, é dicir, debemos ter claro que cando decimos tocar a tradición, é tocar toda a tradición. A tradición europea, a tradición de corte español ou a tradición galega, ou non. Eso é o que podemos... Personalmente, a tradición de corte europeo e español non necesita reivindicarse. Esta é a miña posición. Porque está estudiada, superestudiada, Soutullo conoce todo o mundo, e dicir, todo eso está aí. Pero o que si nós debemos facer é esa porcentaxe de patrimonio cultural galego, ese debemos estudialo e divulgalo. E facer que as bandas, se queren, que o toquen. E que lle den valor. E probablemente descubrir pezas que están escondidas, agachadas, perdidas. E descubrir cousas na emigración, que seguramente hai. É dicir, un labor de investigación que poña en valor unha parte dunha actividade musical que eu cando leía eses textos de Xaquín Lourenzo e de famosos do libro das bandas, claro, é que a veces dá a sensación tamén de que se quere dicir que as bandas de música é unha cousa galega, de toda a vida. E, bueno, tampouco é exactamente, nunha perspectiva histórica, para min, non é exactamente eso, é un movimento de corte cosmopolita que chega a nós e nós o asumimos, nós o transformamos. E se é máis ou menos galego, é polo que fixemos nós ao longo da historia. As bandas de música podían tocar simplemente obras de compositores galegos. Non é así. Bueno, é un tema dos galegos, ou dos italianos, ou dos non sei onde, porque este é un fenómeno, claramente, o tema das bandas é un fenómeno europeo. Hai que terlo claro, non? Nacen todas ao mesmo tempo e en cada sitio ocupan peculiaridades concretas da súa zona. Sí, se me permites, abundando no que te dis, hai unhas cousas que se fan, uns concertos que se fan a través do Xacobeo, e aí conseguimos meter un poquinho ao nariz a conta de San Francisco de Asís, estas cousas que, a cuestión é estar aí. E claro, unha das exixencias da Federación é que a metade, o 50% do concerto, ten que ser galego. O sea, fíjate que non chegamos xa nin a pedilo, o sea, só obligamos nas bases. O sea, xa non nos atrevemos a pedilo porque sabemos que non. Entón, nas bases vai obligado. Si queres o diñeiro, a pasta, 50%. E sorprenderíaste de algunhas pezas que che mandan como galegas os propios directores. O sea, a leyenda del beso. O sea, a leyenda del beso non é música galega. Outra cousa é que se tocara moito por aquí, non sei que Soutullo sei onde é. Pero, como música galega, e, ao mesmo tempo, fai o efecto que ti están aparecendo cousas. Porque, claro, se nos remitimos ao que hai, pois todo o mundo te ven con Bairiños Aires, a leyenda de García Rey, as de sempre, non? A Negra Sombra de Xoán Montes, esas cousas. E si están aparecendo cousas, sobre todo composicións menores, porque a formación da xente que escribía en aquel momento tamén era a que era. Había os grandes, o Tándem de Lugo, e logo había os outros.
Entón, o que están aparecendo son moitos pasodobles desaparecidos que os directores se preocupan de recuperar, de coller, de reescribir e de poñer en valor. Como mal menor, bueno, pois é unha circunstancia, pero sí que é certo que non hai unha cantidad de música porque non se coñece. O que dice Sergio ten razón, a mí había que ir a esos arquivos. Na banda municipal de Santiago foi onde apareceu toda, non toda, falta o Tumba que dalle e algunha cousiña máis que ele fixo por aí de Braje, pero había pasodobles, Colón, Susiña, non recordo cal era outro. E desaparecidos totalmente, que solamente hai que poñelos en valor, hai que editalos e darlos ás bandas, toma, aí tes. Iso creo que era o camiño a seguir. Bueno, eu gustaríame dicir moitas cousas, pero non me van acordar nin a mitad delas. O nome, por favor, seu nome. Santiago Vázquez. Quería comentar sobre todo sobre dous temas. O do repertorio, que creo que estamos incidindo moito nel. Vou empezar por aí. Cunha curiosidade que pasou aí atrás, falaba antes Seráns de Rogelio Groba, que non entendíamos moito a súa música, estaba moi menospreciada. Nós fixemos unha banda aí atrás, que chamamos a Banda Filarmónica Solnés, e no primeiro concerto quixemos poñer, bueno, aparte porque nos obligaba a Deputación a poñer unha obra galega, pero non quixemos tocar outras cousas que nos decían, sino que quixemos tocar unha obra de Rogelio Groba, que creo que aparte de tocarse no certamen da Deputación no 2002 non se volveu a tocar. Que era, no, esa non, Raíces Gulancesas, que creo que é unha obra increíble, é de moi boa calidade. Cando fomos ao primeiro ensaio, pusémoslo no tril, aparte de que os músicos se sabían que iban tocala, escoitamos moitas críticas, porque isto, bueno... Iso antes de tocala. Sí, antes de tocala. Que isto non nos gusta, non sei que, porque podías outra cousa, tal, cual. Claro, estamos no tema sempre. Creo que hai que poñer en valor e forzar, ainda que non queiran, forzar a que teñan que tocar este tipo de cousas. Sabes que iso crea moitas enemistades. Sí. Sí. Por outro lado, seguindo co tema do repertorio, casi facer unha petición a que isto se deba recuperar, non? Por exemplo, eu non sabía da existencia do pasodoble de Soutullo, o Río Miño, que parece ser que se atopou agora de novo, que sería moi interesante poder tocalo nas bandas, bueno, que somos conscientes todos. Creo que desde o Consello de Cultura Galega tamén se debería mellor axudar hasta o punto que poidan en que isto se poida facer, volver a reeditar estas cousas, como este pasodoble, moitas cousas que se atoparon e se van volver a topar. Quero falar moito de cara ao futuro, que do pasado se falaste vos, eu non teño ni idea, volvo a sonar. Mais sobre o repertorio, tamén unha cousa que acordoume antes que estaba falando de reeditar, que non sei, vos saberedes vos máis, sobre o tema da revista Armonía, que parece ser que todas as cousas que editaba a revista Armonía eran como reedicións máis pequenas porque era o que iban vender para as bandas, pero que existían edicións originales para unha banda máis grande que parece ser que desapareceu. Non sei se vos podedes ilustrarnos mellor sobre este tema. Eu escoitei varios comentarios, bueno... As noticias que teño da editorial Armonía que comprou Piles. Piles? Non, a outra. Piles. Creo que Piles, sí. No, pero Rivera. Rivera comprou toda a editorial Armonía. E entón aí quedan rescoldos. De feito, a Federación comprou algunha, aínda, do que queda. Pero me parece que iso está, unha vez que desapareceu. Concretamente o que dicías do Río Miño de Soutullo, tens que ter, a Soutullo ten unha fundación, Soutullo, entonces depende deles, ese pasodoble seguramente que eles o teñen, non sei se o teñen, non o teñen, pero depende deles o poder facer, tens que solicitarlle a eles, non? Porque hai uns problemas de, claro, tens que facer unha edición, unha cousa é unha obra que non ten dereitos, pero as de Soutullo teñen dereitos. De feito, incluso agora remataban os dereitos de algunhas das obras,
e pediron colaboración de algúns, entre eles, para volver a facer unha instrumentación e volver a reeditar para que os dereitos non decaeran, non que quedaran na fundación. A veces recuperar obras é complexo. Concretamente, gracias a, non recordo como se chama o rapaz este que está facendo o de Luis Braje. Ele veu por aquí. David Ferreiro. Bueno, entonces, entre el mandou meus... Claro, se eu quero editar esas cousas, teño que pedir permiso aos heredeiros. Os heredeiros non están aquí. É complicado. Eso, entonces, é unha complicación terrible, mentre non pase o tempo de 75 anos, sí. A veces non é fácil, para conseguimos con Javier Jurado recuperar unha obra de Arroita Jáuregui que anduvo por aquí, estuvo na estrada, e deixou algún patrimonio. Como se chamaba esta obra? Celtia, unha obra de corte galego, pero desde unha óptica, bueno, que ademais me pasou unha cousa para min espeluznante, vindo de quen veu, pero curiosa, non? E sobre todo que me dou unha risa, non? Hai unha parte que fai, según un músico profesional da banda de Santiago, dicía, oye, non se cortou nada en copiar o capricho español de Rimsky-Korsakov. E digo, non, que é ao revés, Rimsky-Korsakov viveu de aí, pero que sea unha... viveu de... porque fai pero que Rimsky-Korsakov vai ao revés. O que fíjate que estamos con músicos profesionales. Bueno, para facer a recuperación e a edición foi terrible recuperar buscar os heredeiros. Tiña unha zapatería, un neto xa del, un fillo del, que xa morrera, que agora os dereitos pasaran ás fillas, ás netas, bueno, unha historia, e conseguiuse quitar. Lógicamente, esa edición non despertou interés, era unha edición que me parece que, bueno, Javier Jurado facía a través da súa empresa, lógicamente ten un custo, pero un custo de 50 euros. Eso está sin vender todo, por 50 euros. Ahora sí, compramos Johann de Meir en 300. Eso non hai problema. No outro lado, ¡pam! Ou, como é? Jan de Han, Jacob de Han, aí pagas, pamba. E paso tarxeta e non hai ningún problema. Pero intentar que unha editorial, en este caso a única que hai, que se dedicou a recuperar certas obras de corte galego, que che valen 50 euros, e nadie que, claro, cansouse e dixo, acabouse. Quizá en eso os holandeses levan os anos de tasa, non? Porque teñen un montón de editoriais. Está aquí, non, o problema está aquí. E foron ademais, non sei. É todo aquí. Todo aquí. Me queríamos comentar outra cousa, xa, aparte de outro tema diferente, que é unha idea que me ronda a min, mas uns compañeiros, bueno, unha idea non, creo que é un fenómeno que está pasando últimamente que temos comentado algúns compañeiros, é que o mellor a veces exagerámoslo e penso que en algúns casos sí que pasa tal cual. É vou nos poñer que tal cual o vexo en algúns sitios donde vin. Que creo que se está enxendrando un problema en algúns casos que noutro lado non é, que son as escolas de negocio. As escolas de negocio. Vexo un problema que cando as escolas pisan as bandas, cando unha banda pasa a ser esclava da súa escola en vez de ser ao contrario. Creo que non por sorte non pasa en todos os casos, nin siquiera na maioría, pero sí que hai un pequeno cambio nos últimos 6-7 anos que quizá vira eu, ou mellor vos podedes velo de outra visión tamén, tedes máis anos e tedes outro punto de vista seguramente, pero nos últimos anos creo que vin un cambio nas escolas hacia unha profesionalización desas escolas, pero tamén vexo que dentro desa profesionalización, e vexo ben porque os que nos queremos dedicar á música tamén queremos ter un empleo, que hai algúnas escolas que están deixando de ver pola súa banda, están intentando ver demasiado pola escola, deixando de, quizá, de primar a calidade da banda, simplemente por quitar máis e máis músicos para ter máis alumnos. Simplemente primando os alumnos, pero dándolle casi igual a calidade da banda. Sabes que eu vou discrepar aí. O problema non está nas escolas, é unha opinión moi personal, o
problema non está nas escolas ni nos mestres da escola, está nos directores das bandas. Unha falta de formación académica, incluso, e humana tamén. Claro, o director o que quere unha banda de 70, dá igual, dixo eu antes, non tocaban todos, e dá igual como toquen. Conozco casos de xente que foi a algún certamen con 40 reforzos e levaba os seus rapaces da banda, os do día a día, sin palletas, para que non tocaran. Ti tamén non sabes. Ti tamén non sabes que foi un certamen destes estratosféricos de Valencia. Un dos que xa non hai, tampouco, non sei como se chamaba eso, que todo o mundo iba a él, que era fantástico e maravilloso, pero non existe. O certamen galego non veñen. Van alá. Van a Kerkrade a tocar a un pabellón, que eu non digo que non vayan a Kerkrade. O que me ofende é que se vaya a Kerkrade cos recursos que lle corresponden ás 100 bandas que hai en Galicia. E ti sabes que levaron máis recursos a esas bandas que foron a esos sitios que é a propia Federación Galega que logo fai o reparto equitativo para que todo o mundo... Que pasa? Esas bandas teñen padriños, pero é que así entramos outra vez no caciquismo vil. Quere dicir, o que ten padriño consigo os recursos e as bandas pequeniñas que non teñen padriño desaparecen. A Federación quiso facer de transmisor desos recursos para igualar e repartir os recursos o mellor posible, o sea, de pai de todos os demais. Pero, insisto, eu creo que o problema non está nas escolas, nin os profesores das escolas, pero están facendo un traballo moi decente, mellor peor, con altos e baixos, xa sabes como é. Eu creo que o problema está nos directores das bandas. Eu sigo facendo amigos, como ben ves. Eu creo que o problema está nos directores das bandas, porque non todas as bandas teñen ese problema. Hai bandas que funcionan moi ben cas escolas e que se ve, porque quizá hai unha conexión estupenda entre a banda e a escola. O problema é cando o director quere ir de figura, sen selo, e se desliga da escola e que lle poñen ali o músico e que lle poñen a tocar. Non, amigo, non, a esencia do director da banda popular sigue sendo a mesma que foi durante todo este tempo, que é formar músicos. Non che queda outra. E hai que baixar dedo, subir dedo, apreta a palleta, non sei que, ese tipo de cousas que ti sabes que con nós fixeron na banda. E agora non se está facendo. Agora se está falando de cousas estratosféricas, la música é fantástica, maravilloso, que bien tocáis. Mentira! Están desafinando, que afinen, ese é o teu traballo. Bueno, teño 100 amigos máis en este momento. De esos que tiñes, aseguro. Moi brevemente, por favor, porque estamos un pouco fora de tempo e pedimos moita brevidade, por favor, nas intervencións. No, simplemente dicir brevemente que as escolas de música e o conservatorio profesional que hai en Tui, as escolas de Porriño e Salceda funcionan perfectamente e que de algún xeito o que te plantexas tamén hai unha relación coa administración. É dicir, a administración saca a concurso uns proxectos pedagóxicos e hai que uns ganan e outros perden. Entón, quero dicir que aí a banda, eu creo que ten que ter claro se ten un proxecto pedagóxico para asistir a un concurso municipal, para presentar unha escola, e se ao mesmo tempo ten un proxecto musical, se interfiren é un problema un pouco da banda, non? Ahora, en calquera caso, nestes tres sitios, bueno, non no do Porriño, no que a banda ali non conseguiu entrar realmente na Escola de Música, ainda que estivo algún ano e tal, pero nos casos de Salceda e Tui funcionan, eu creo que moi ben. E especialmente Salceda organiza un curso internacional de verán para perfeccionarse nos instrumentos impresionante. Eu non o coñecía e cando coñecín que se desplazan xente de Nova York, de Xapón, de non sei onde, todos os anos a Salceda a aprender uns cantos instrumentos, me pareceu increíble. Dous apuntes moi breves sobre o tema de Groba. Eu penso que cando se fala ou falamos os compañeros desa certa incomprensión coa obra, co repertorio bandístico de Rogelio Groba, penso que estamos falando dun compositor con casi 600 obras escritas agora mesmo e do que non existen prácticamente estudios monográficos sobre a súa figura, sobre esa obra, que creo que son moi necesarios e que axudarían en má medida estudios técnicos a poder comprender todo ese repertorio e a súa importancia que, sen dúbida, algún día acadará na súa totalidade. En canto a ese paso doble Río Miño de Soutullo, pois, bueno, realmente se espera a chamada algunha editorial interesada en poder editar esa obra ou quizáis tamén aquí, como di Seráns, haberá
haberá xente que teña padriño para poder editar as cousas. En todo caso, hai outros moitos autores que é necesario tamén recuperar. Por citar simplemente un, temos unha zarzuela de Ricardo Curtier, a zarzuela Flor de Cardo, que foi estrenada no Teatro Eslava en Madrid en 1904 e que non se coñece, que penso que nunca foi interpretada en Galicia. Unha zarzuela que non é galega, pero sí sobre unha temática totalmente galega. O sea que penso que queda moito por facer. Non en galego, pero sí. Non en galego, pero sí, claro. Bueno, eu sencillamente teño que exercer aquí, digamos, a parte máis desagradable de xarcutier, de cortar aquí, digamos, esta sesión. Son moitos os temas que caen sobre a mesa. Calquera deles, como vedes, ramifícase e dá lugar a moitos debates interesantes. A min me queda dúas impresións deste encontro, non? Bueno, a primeira era esta, que estamos ante un fenómeno das bandas riquísimo desde o punto de vista da reflexión, edición, divulgación, temas identitarios, temas sociais, temas económicos que vinculan tanto no pasado como no presente, etc. E a segunda, me queda a satisfacción, confeso, a moi enorme satisfacción de poder ter realizado esta ocasión tan singular. Que o asunto das bandas de música, esos, como decía, ese territorio orfo dunha intelectualidade, dun discurso, que lle deron a presenza no mundo da cultura, da alta cultura, pois teña, nesta ocasión, por primeira vez, cabida, penso, neste espazo privilexiado que é o Consello da Cultura Galega. Remato agradecendo unha vez máis ao Consello, a noso presidente, Ramón Villares, ao coordinador da ponencia, Maximiliano Zumalave, o ter acollido a iniciativa que se lle presentou, tamén ao persoal desta casa que con moita xenerosidade nos están regalando minutos do seu tempo de lecer, pois estamos xa un poquinho fora do tempo de peche desta casa. Agradecervos a vos, Kiko, Xosé Carlos, Sergio, pois, o ter aceptado o convite para estar aquí e aportar moita luz, abrir moitas fiestas a esta cuestión, e a todos vos que sodes, non moitos, pero sí moi valiosos, que nos acompañastes nesta tarde. Moitas grazas a todos e boas noites.